parecido a ese, ainda que era coas vacas. Cando as vacas, a veces, dábanse das patas, coxeaban, non? Daí o casco, por baixo coxeaban. Entón miraban e dicían, vamos a ver esta vaca, vamos mirar a ver que ten esta vaca, tirados un chatolo, algo clavado no casco por baixo, non? Mirábana, non encontraba nada, pero sí, o que tiña era como algo carcomido, como se o comeron os rotóns. Entón dicían, esta vaca ten un formeguiño, hai que lle facer o remedio do formeguiño. E levaban a vaca aquí no lugar do Fieiro, ao campo onde quedaron os seus coches, era campo. Levaban a vaca ali e cortaban o campo tamén alrededor do casco da vaca, da pata da vaca, e levantaban aquel terronciño 9 veces, 9 terronciños, e levámonos para casa, poníanos na lareira, arrimados ao fuego, ao lume, e íbamos arrimando pouco a pouco, que fueran queimando pouco a pouco. E durante uns cuantos días queimaban aqueles terronciños ali. Cando o terronciño terminaba queimado, a vaca terminaba santa. Ay, qué bonito. Qué bonito.